Nivel de risco extremo de lumes forestais na comarca do Salnés. Entramos de cheo na época de maior risco de incendios e dende este xoves preocupa especialmente a situación dos municipios de Cambados, Meaño, Ribadumia e Sanxenxo. No resto da provincia o nivel está fixado en alto ou moi alto. Que tal, saúdos? Susto na praia de Barraña, en Boiro. Un menor tivo que ser rescatado polos servizos de emerxencia tras quedar a deriva nunha táboa de pádel surf. Foron varios particulares os que deron aviso 112 tras decatarse de que o neno tiña dificultades para volver á praia e estaba a ser arrastrado pola corrente. Catoira tira de retranca para denunciar o traslado da ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés a Sanxenxo, unha medida que se fixo efectiva este mércores co arranque do mes de xullo. Diante do Centro de Saúde catoirense levaron a cabo unha escenificación de como se senten desprotexidos ante calquera urxencia e esquecidos polos sergas. Vila García estrea nova área de lecer, xa está aberta ao público a nova zona verde do Ramal, un proxecto que busca reconectar esa parte marítima coa cidade a través de espazos axardinados e de sombra e unha pradeira cunha pequena lagoa. O Concello destinou a este proxecto máis d'1 millón de euros de fondos Next Generation. Por primeira vez a bandeira azul ondea na praia do Laño, en Poio. O Areal sumouse este ano os outros dous que xa contaban con este distintivo, Cabeceira e Siorto. Dende o Concello apuntan que esta novidade non é froito da casualidade, distinguindo a calidade ambiental, a seguridade e a accesibilidade e os servizos desta praia. E un total de 220 nenos e nenas de Boiro iniciaron este mércores un verán de lecer nos campamentos de conciliación do Concello. Desenvolverase en 4 sedes para chegar o servizo ás familias que residen nas distintas parroquias. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Máxima alerta polo risco de incendios na nosa contorna. Nivel de risco extremo de lumes forestais na comarca do Salnés. Entramos de cheo na época de maior risco de incendios e dende este xoves preocupa especialmente a situación dos municipios de Cambados, Meaño, Ribadumia e Sanxenxo. Foi o que se apuntou na reunión do Comité Provincial de Coordinación Policial contra Incendios Forestais que se celebrou este mércores en Pontevedra. No resto da provincia o risco está fixado en alto ou moi alto. As altas temperaturas e o vento fan que no Salnés a tempada de maior risco de incendios forestais comece cunha alerta de nivel extremo. Preocupan especialmente os concellos de Cambados, Meaño, Ribadumia e Sanxenxo. Hoxe a delegación da Xunta en Pontevedra acolleu a reunión do Comité Provincial de Coordinación contra os lumes. En caso de que sexa necesario actuar contra os lumes, pois estar todos coordinados, ter ben a disposición, ben localizado todos os medios, tanto materiales como humanos, todos ben coordinados. Desta reunión saldrá as melloras que sexan necesarias. No resto da provincia de Pontevedra o nivel de risco é moi alto ou alto. Así as cousas, dende a Xunta apuntan a que aproximadamente o 80% dos lumes en territorio pontevedrés son intencionados, aínda que preocupan cada vez máis os fenómenos meteorolóxicos como as tormentas de verán. O que pretendemos é que con todos os perigos que un ano tan chuvioso como o que tivemos pois teña os menos efectos posibles. Nese sentido vamos a coordinar con todas as forzas e logo pensar na concienciación da xente, que é fundamental. O sea, é un valor que, repito, de todos e que temos entre todos que cuidalo. Como novidade este ano, o dispositivo na provincia incorpora 6 novos brigadistas. Tamén se dota con intelixencia artificial as cámaras da rede de videovixilancia situadas en zonas clave. Unhas medidas que se suman ás tarefas que se veñen realizando nos últimos meses en materia de prevención.
Ese incremento de presuposto, por exemplo, nas órdenes de axuda a PROL, no cal a Xunta de Galicia destina traballadores para ese servicio de prevención de incendios, para esa limpieza de franxas secundarias. Eu creo que este ano a Xunta de Galicia ven de facer un esforzo aínda maior do que viña facendo os anos anteriores, tanto en dotación de medios humanos como en medios materiais. Esperemos que eso dé o seu resultado. Este ano estrease tamén a aplicación a lume, coa que a cidadanía pode alertar da presenza de lumes forestais mesmo xeolocalizándoos. Esta ferramenta súmase ao teléfono 085 para rexistrar avisos e o 900 815 085, no que se poden facer denuncias de xeito anónimo. A tempada alta de risco de lumes forestais establecese entre o 1 de xullo e o 30 de setembro. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro. Mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Susto na praia de Barraña, en Boiro, onde un menor tivo que ser rescatado polos servizos de emerxencia tras quedar a deriva nunha táboa de paddle surf. Foron varios particulares os que deron aviso ao 112 tras decatarse de que o neno tiña dificultades para volver á praia e estaba a ser arrastrado pola corrente. Unha xornada pracenteira de praia e baño no areal de Barraña converteuse nunha verdadeira odisea para unha familia, cun gran susto no corpo. Un menor que se atopaba xogando cunha táboa de paddle surf quedou á deriva, arrastrado pola corrente. Aínda que varios bañistas que se atopaban nese momento no areal intentaron socorrelo, non foron capaces, polo que se deu aviso ao 112. Rapidamente se mobilizou un gran dispositivo de emerxencias e unha embarcación auxiliar de gardacostas conseguiu recollelo. Mesmo chegou a mobilizarse o helicóptero Pesca 1, aínda que finalmente non foi necesaria a súa intervención. A pesar do estado de nerviosismo que presentaba, o rapaz resultou ileso, ao igual que os familiares que trataron de socorrelo, que tamén tiveron que ser recollidos por outras embarcacións que colaboraron no rescate. Para iso temos os servicios de emerxencia para, cando pasa unhas circunstancias como a que pasaron onte, se atúe con rapidez e que non chegue a ter unhas consecuencias pois fatales, non? A verdade é que foi moi importante a rapidez con que se actuou e, hoxe estamos de felicitacións e agradecer a todos os servicios de emerxencia participantes e que, que quedara todo nun susto. Segundo explicou o alcalde, todo se quedou nun susto, algo anecdótico e pouco habitual, nun areal tranquilo como é o de Barraña. Porque, estamos falando dunha praia moi tranquila, é un suceso moi aislado e, e que, como dicía antes, que gracias a Dios quedou solo nun susto, non? Seguimos con sucesos. A Garda Civil detivo unha veciña de Ribeira como presunta autora dunha estafa informática a través dun correo corporativo a unha empresa de Valencia. Logrou sustraerlle uns 7.000 euros suplantando a identidade dun dos seus provedores habituais. Durante a investigación, os axentes do Instituto Armado comprobaron que a conta vinculada á investigada recibira unha transferencia semellante procedente dunha segunda empresa e de forma casi inmediata estes fondos foron logo desviados a varias contas que non correspondían a un acceso doméstico, senón que se trataba dunha infraestructura de servizos na nube a través de servidores virtuais. Seica un modus operandi bastante habitual neste tipo de casos. A detida xa pasou a disposición xudicial. Está acusada dun presunto delito de estafa, outro de falsidade en documento mercantil e outro de branqueo de capitais. Catoira tira de retranca para denunciar o traslado da ambulancia medicalizada do Hospital do Salnés a Sanxenxo, unha medida que se fixo efectiva este mércores co arranque do mes de xullo. Diante do Centro de Saúde catoirense levaron a cabo unha escenificación de como se senten, desprotexidos ante calquera urxencia e esquecidos polos Sergas. Ameazan con novas protestas ata que a Xunta atenda a súa petición, mantendo a ambulancia no hospital e dotando a Sanxenxo doutra. Catoira tira de retranca e tamén de algo de humor para denunciar o traslado dende o Hospital do Salnés a Sanxenxo da ambulancia medicalizada.
O 30 de xuño a veciñanza estaba tranquila, relaxada e feliz porque contaban con este servizo preto da casa. Pero coa chegada do 1 de xullo, a morte din está máis preto da vila porque coa unidade de soporte vital avanzado en Sanxenxo os riscos son maiores. Chega o 1 de xullo e entra a preocupación. Entón, entra a morte. O 1 de xullo é os Sergas, é as que nos representan a morte, porque nos deixa completamente desprotegidos. Entón, leva a ambulancia medicalizada para Sanxenxo. E nós, a veciñanza de Catoira, loitamos para que perdure. Pero os Sergas dalle igual, danos patadas, danos codazos, impúxanos. A ambulancia medicalizada opera dende a mañá deste mércores en Sanxenxo, unha medida que os Sergas toma dende hai anos no verán polo incremento da poboación naquela zona. A cambio, Sanidade reforza esta outra zona cunha ambulancia de soporte vital básico. Que pasa? Que porque eles teñen máis turismos, nós non merecemos a ambulancia. Que sucede? Que os nosos fodechinchos son menos que os de Sanxenxo. Porque a verdade é que temos tamén a nosa aprobación aumenta. Sei que tamén din que nos traen a maiores marcha ambulancia medicalizada, pero traen unha básica que só funciona 12 horas, non chega para esta poboación. Entenden que coa marcha da medicalizada a Sanxenxo, Catoira convértese no concello máis desprotegido, cun incremento dos tempos de resposta inasumibles. Xa hai casos de que se a ambulancia considera que a tardanza para aquí chega moi tarde, como de 40 a 50 minutos, xa non a traen. Avisan se hai algunha no Barbanza ou en Santiago. Ainda así quedamos apartados, quedamos afastados. Nos sentimos desamparados realmente. Creen que o idóneo sería que a ambulancia medicalizada se manteña nestes 2 meses no Hospital do Salnés e que a maiores se reforce o servizo con outra unidade en Sanxenxo. O lóxico é que reforcen as ambulancias, as necesidades que haya. O Sergas non pode considerar quitar de aquí para poñela en outro lugar. Nós tamén se necesitamos que reforcen as ambulancias, que reforcen o servicio sanitario e que reforcen todo. O sea, que tampouco pode ser que non haya sustitución en verán de facultativos que están en vacacións ou incluso algúns que collen baixa. Non é xusto, non é lóxico. Avanzan que seguirán movilizándose ata que se atendan as súas demandas. Ameazan con facer cortes de tráfico en Catoira. Entón estamos baraxando facer o corte e posiblemente sin avisar. Xa que estamos desprotegidos, pois tamén non queremos, posiblemente non avisemos, porque é a reivindicación máxima, é o enfado maior, a nosa gran preocupación. Entón, que eles tamén se preocupen do que estemos facendo aquí. Tampouco descartan volver facer unha nova recollida de sinaturas, tal como xa fixeron hai un ano polas deficiencias que sufrían no seu centro de saúde. Pois cara e cruz porque a comarca do Barbanza estrea ambulancia medicalizada. O conselleiro de Sanidade desprazouse este mércores ata o Hospital Comarcal para supervisar a posta en servizo deste novo recurso que ven de satisfacer unha demanda histórica desta área sanitaria. Son moitas as vantaxes que suporá a incorporación dunha ambulancia medicalizada con base no Hospital do Barbanza. A máis importante, a reducción dos tempos de asistencia, que en caso de emerxencias son clave para a evolución dos pacientes. O que conseguimos con isto é que a asistencia aos doentes sea moito máis rápido. Entón, as patoloxías tempo dependentes, se vou poñer un exemplo, o ictus, cando sufría un ictus, que é unha patoloxía tempo dependente, antes a segunda consulta iba en silla de rodas, e con isto conseguimos que o doente que vaya a segunda consulta despois de sufrir o evento vascular que vaya camiñando. O conselleiro de Sanidade desprazouse ata o Hospital Comarcal para supervisar a posta en marcha deste servizo, dotado do máis avanzado equipamento técnico e un equipo composto por un profesional médico, enfermeiro e técnico de emerxencias. Positivo e sanitario medicalizado, no, de alta complexidade, no, con tamén unha capacidade para responder de maneira áxil, no, cualquier urxencia ou emerxencia médica, no, un equipo formado por médico, enfermeira e tamén por un técnico de emerxencias, no, a cobertura durante 24 horas, no. A base vai estar aquí situada de entrada no Hospital de Barbanza, no? E tamén aproveitar para poñer en valor o traballo do 061, no? O servicio mellor valorado por todas as galegas e galegos, no? Con unha puntuación de 94 puntos sobre 100, no? No ano pasado máis de 1 millón de chamadas, no? Con unha capacidade de resposta realmente espectacular, xa que o 94% desas chamadas pues, respondéronse en menos de 10 segundos, lo cual está moi ben, e creo que tamén máis de 360.000 movilizaciones, no? O que dá unha visión da magnitude do traballo do 061, no? A alcaldesa de Ribeira quixo agradecer á Consellería que dea cumprimento ao compromiso adquirido para dotar a comarca deste servizo longamente demandado. Para Ribeira, para o Barbanza, para min como alcaldesa, é un día moi importante, poderíamos dicir casi que histórico, conselleiro. Eu quero agradecer, pois, en nome
todos os veciños e veciñas desta comarca, e nomeadamente dos veciños de Ribeira, pois o gran esforzo da Xunta de Galicia, da Consellería de Sanidade, para poñer en marcha un servicio que leva unha reclamación histórica, digamos, de que pois por fin teñamos esta primeira ambulancia medicalizada do 061. A xestión da ambulancia dependerá do Servizo de Coordinación do 061, que decide os recursos a mobilizar en cada caso concreto. Estará operativa as 24 horas do día e dará servizo a unha poboación de máis de 75.000 habitantes dos concellos de Ribeira, A Pobra, Boiro, Rianxo e o Porto do Son. Bueno, esta ambulancia suporá ademais unha importante redución da carga asistencial en atención primaria porque evitará o paso dos pacientes polos centros de saúde trasladándoos directamente ao hospital de referencia. Esta medida sumase ao plan específico que xa ten en marcha a Xunta para garantir unha correcta atención sanitaria durante a tempada estival, con especial reforzo naquelas zonas que ven notablemente incrementada a súa poboación. A planificación que se fai na Consellería de Sanidade para todo o verán pues está contenida en un plan específico que abarca tanto atención hospitalaria como atención primaria. As bases principales son reforzos, ¿no?, puntuais en determinadas localidades, ¿no?, que ten un exceso de demanda, ¿no?, pues por festas, ¿no?, por tal. En relación aos hospitais, pues tamén unha planificación das camas funcionantes en función das necesidades calculadas a su vez sobre outros anos, ¿no?, con un marxen, pues en este caso este ano creo que es un 20% de máis camas funcionantes das necesarias no ano pasado, ¿no? Bueno, unha planificación que ademais vai ir adaptándose en función das necesidades. Bueno, xa están a ver aí na pantalla, Vilagarcía estrea nova área de lecer, xa está aberta ao público esa nova zona verde no Ramal, un proxecto que busca reconectar a parte marítima coa cidade a través de zonas axardinadas, tamén de sombra e unha pradeira cunha pequena lagoa. O Concello destinou a este proxecto máis de 1 millón de euros de fondos Next Generation. Esta é a nova imaxe que ofrece a zona do Ramal en Vilagarcía. O que antes era unha esplanada transformouse agora nunha nova área verde de 4.300 metros cadrados, un espazo que reconecta a cidade co mar. Onde fai pouquiño aquí había, por un lado, estruturas deterioradas, zonas grises e sombrías, ahora temos unha zona verde, unha zona de estancia, unha nova zona de transición coa nosa praia que nunca debimos perder, dende logo. O novo espazo inclúe a famosa pradeira presidida por unha pequena lagoa con zonas de xardín, sombra e de estancia. Unha intervención que contou cun orzamento de máis de 1 millón de euros a través de fondos Next Generation correspondentes ao plan de sustentabilidade turística en destino. Esta parcela leva anos sendo propiedade do Concello gracias á obtención desos fondos PSTD, desos fondos europeos, e que non saíron, este 1.011.000 non saíron das arcas municipais, como decía, pois recuperamos unha parte moi importante da nosa fachada marítima, da nosa relación co mar. Tamén houve cambios, como sabedes, na nosa transición e unha mellora da seguridade viaria. Dende logo, eu creo que hoxe é un día para felicitarnos. Contrapón o alcalde este resultado co proxecto que hai uns anos tiña o Porto. Aquí había un proxecto fai uns anos de ocupar isto con edificacións. Neste caso, pois unha idea que tiña o Porto de Vilagarcía. Creo que houvese sido un erro, dende logo, e que o mar ten que ser, as zonas pegadas ao mar teñen que ser o máis naturais posibles e que guarden unha boa sintonía con a das nosas xoias, que ser unha cidade costeira. O seguinte plan pro Concello pasaría pola desaparición das antigas naves do Ramal. Había un compromiso do Porto de Vilagarcía de que se o Concello de Vilagarcía reservaba, demolía as naves, pois que iba a haber unha apertura do muelle do Ramal para disfrute da cidadanía, e teñen un borrador en riba da mesa na que o Concello de Vilagarcía se compromete a asumir a demolición. Esa sería a culminación de Alberto Varela do plan de posta a punto de toda esta zona do Ramal e da Praia da Concha, onde nos últimos exercicios se renovou o paseo marítimo e tamén a iluminación da zona e ademais se rexenerou o areal. E a volta da publicidade, entre outras cousas, izamos a bandeira azul na Praia del Año, en Poio. Pois
aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O pabillón do Sequelo en Marín xa loce nova imaxe. Este mércores foron inauguradas as instalacións tras a ampla reforma. Mellora da eficiencia enerxética, da accesibilidade, reforzo da estructura, renovación da cuberta e das fachadas e posta a punto da pista deportiva. A intervención contou cun orzamento de 725.000 euros. A Deputación de Pontevedra dá por rematadas as obras de reforma do pabillón do Sequelo no concello de Marín. A intervención supuxo unha reforma integral das instalacións. Detrás desto hai unha capacidade enorme para planificar, para realizar proxectos que son maduros e que son executables. Hai a capacidade para lograr diñeiro de outras administracións e aforrarlle os cartos ao propio Concello, e hai tamén a capacidade para solventar todo tipo de dificultade que poden xurdir á hora de executar unha obra destas características. A actuación consistiu na mellora da eficiencia enerxética, da accesibilidade, no reforzo da estrutura, na renovación da cuberta das fachadas e na posta a punto da pista deportiva. O Concello pon a vosa disposición unha instalación de primeira. E non só estamos a falar de Sequelo, sino que o Concello de Marín comparte ese compromiso, o cal é un orgullo, é digno de agradecer que a Diputación, de apostar polas infraestructuras deportivas, porque en Marín estánse mellorando moitas infraestructuras deportivas e elevan a pegada da Diputación e do Concello de Marín. Sobre todo porque estamos aquí, non fai calor, no inverno esperemos que non faga tanto frío e sobre todo pola remodelación que se fixo, non? Unha mellora total da cuberta, mellor iluminación, a cancha parece máis iluminada, se puliu toda a madeira que xa se puxo fai uns anos e se lle deu un remoce total, a parte dos vestuarios, se pintaron as columnas, a parte de fora que dá ao río. Co pabillón do Sequelo acabado, o Concello xa pensa na seguinte intervención. Segundo a alcaldesa María Ramallo, o goberno local ten a mirada posta no pabillón da Raña e na bancada do campo de fútbol de San Pedro. Nos imos poñer xa a traballar de cara a facer un proxecto no pabillón da Raña, é o que lle toca agora. É verdade que é o pabillón máis novo, máis grande que temos, pero xa, despois de uns anos, a mellora construtiva creo que lle podemos facer é importante, non? E nos imos poñer tamén a tratar de facer un proxecto para mellorar a grada do campo de fútbol de San Pedro, que é unha histórica reivindicación. O proxecto contou cun orzamento de 725.000 euros, 250.000 do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra e os 480.000 euros restantes procedentes de fondos europeos. E seguimos falando de proxectos, neste caso Compromiso Outes volve denunciar a mala xestión do goberno municipal poñendo como exemplo a renuncia á execución do proxecto da bancada da Casa da Cultura. Segundo a súa voceira Alba Quintela, a obra que conectaría o paseo fluvial co tramo urbano da Serra contaba cunha subvención concedida pola Xunta que cubría o 70% do importe total da actuación. En lugar de acometer este proxecto, Compromiso denuncia que o Executivo local optou por solicitar un préstamo á Xunta para adquirir dúas fincas privadas na avenida de San Campio coa intención de construir unha nova praza e un aparcadoiro, operación que cualifican de despropósito para as arcas municipais. Rematadas as obras de reforzo da ponte de entrada á illa das Goritas en Cambados. Este mércores a conselleira do Mar supervisou os traballos que se dirixiron a facilitar o tránsito de vehículos e peóns e mellorar a seguridade. Así, a intervención supuxo a reposición dunha das vigas da estructura, tamén a limpeza, saneo, reconstrución con morteiro e aplicación de inhibidor de corrosión e morteiro de impermeabilización elástico sobre toda a superficie do formigón. Ademais, a intervención contemplou a mellora das barandas e do mobiliario urbano anexo. O proxecto foi executado a través de Augas de Galicia e supuxo un investimento de 400.000 euros. Se reforzou a estrutura deste ponte, ganando a seguridade, tamén ganando o tránsito e facilitando o tránsito dos vehículos hasta esta illa e tamén o acceso a eses pantanas da náutica recreativa e da frota pesqueira. Tamén se garantiza así a seguridade e se facilita o tránsito das persoas que tamén acceden a esta illa.
Este mércores Sanxenxo estreou a nova liña de bus urbano que conecta Dorrón e Bordóns con Sanxenxo, Portonovo, Vilalonga e a Lanzada. Un novo percorrido que se inclúe dentro do servizo de transporte público posto en marcha polo Concello dende este 1 de xullo e ata o 31 de agosto. A liña ofrecerá un total de 8 servizos diarios con frecuencia de luns a domingo e un horario que abrangue dende as 8 da mañá ata case as 12 da noite. Pola súa banda, a liña circular que unirá Sanxenxo con Vilalonga e a Lanzada contará con 16 servizos diarios entre as 8:30 da mañá e as 12:30 da noite. Ademais, a liña que conectará Sanxenxo con Portonovo e a Lanzada ofrecerá 8 servizos ao día entre as 9 da mañá e as 11 da noite. En total, prestaránse 32 servizos ao día de luns a domingo. A estas 3 liñas engadiuse outra nova liña de autobús entre o polígono de Nantes, onde se celebrará o Festival Costa Feira, e Portonovo, con paso por Sanxenxo. Nestes servizos, a Xunta aplica os descontos e bonificacións do transporte público galego, polo que os menores de 21 anos poden facer 60 viaxes ao mes de balde e os maiores de 65 viaxar tamén de balde grazas á tarifa máis 65. Este convenio entre a Xunta e o Concello puxose en marcha no 2024 e ten unha vixencia ata xuño do ano que ven. É moi difícil que a Xunta poda aplicar digamos todos os beneficios que ten a tarxeta de transporte da Xunta de Galicia, de meter para dúas parroquias importantes no SIMO, non? Igual que tamén nos vamos a meter para o que son os festivales de Costa Feira no recinto todo empresarial, non? Entón, eu quero agradecer á Xunta todo isto que estamos a facer, creo que está sendo un éxito, creo que veu para quedarse. O que buscamos é reducir o vehículo particular, fomentar a mobilidade sostible e tamén dar cobertura ás necesidades turísticas aquí do municipio de Sanxenxo. Entón, como dicía, as novedades son a extensión desta nova liña circular que vai facer o seu percorrido entre Dorrón, Portonovo, Dorrón, Sanxenxo e Portonovo, e estender tamén o servicio a unha nova liña nocturna que dará servicio aos festivales de Costa Feira. Por primeira vez, a bandeira azul ondea na praia do Laño, no Concello de Poio. O Areal sumouse este ano aos outros dous que xa contaban con este distintivo, Cabeceira e Siorto. Dende o Concello apuntan que esta novidade non é froito da casualidade, distinguindo a calidade ambiental, a seguridade, a accesibilidade e os servizos desta praia. Nos, cando chegamos ao goberno, tiñamos unha única bandeira, que en este caso era a bandeira de Cabeceira, e a nosa primeira proposta era recuperar a de Siorto. Ao ano seguinte xa tiñamos recuperada o que era a bandeira da playa de Siorto, e despois a nosa intención era incrementar o número de bandeiras. Isto non é froito da casualidade, é dicir, aquí houve un seguimento moi estrito por as calidades da auga, e xa durante o último ano viñemos facendo bastantes traballos de adaptación, como son adaptar as entradas e os accesos á praia, e é un pouco que se buscaba, é dicir, poder este ano cumplir o obxectivo que era presentar a bandeira azul por primeira vez na historia da praia do Laño e acadar un distintivo de excelencia turística. A obtención da bandeira azul vai acompañada dunha mellora dos servizos que se prestan aos usuarios da praia do Laño, que conta tamén co distintivo de Sendeiro Azul. Nesta tempada, o Concello pon en marcha o servizo de socorrismo, incorpora unha bibliopraia e instala novos baños adaptados para persoas con mobilidade reducida. Para garantir a seguridade durante toda a campaña estival, un total de 9 socorristas prestarán servizo nas praias do municipio. Ademais, o Concello mantén instaladas durante todo o ano as boias de balizamento para reforzar a protección de bañistas e usuarios. As actuacións de mellora completáronse tamén noutras praias. En Cabeceira instaláronse a comezos de ano novos baños adaptados e un novo posto de socorrismo, mentres que na de Raxó tamén se renovou o posto destinado ao servizo de salvamento. 220 nenos e nenas de Boiro iniciaron este mércores un verán de lecer nos campamentos de conciliación do Concello. Desenvolveránse en 4 sedes para chegar o servizo ás familias que residen en todas as parroquias. O alcalde de Boiro e a concelleira de Ensino quixeron dar hoxe a benvida aos máis de 200 nenos que participan nos campamentos de verán que se desenvolverán durante todo o verán en 4 sedes distintas. Este ano con 220 nenos, como cada verán con 4 sedes, aquí no CEIP Santa Baia, que é donde máis número de nenos e nenas acollemos, 140, estou falando de memoria, pero creo que non me equivoco.
E logo temos, como sempre, as outras 3 sedes, que son o CEIP de Abanqueiro, o CEIP de Cespón e o Centro Social de Cabo de Cruz. Con esta ampla oferta de prazas que se ampliou con respecto ao pasado ano, o Concello aposta pola conciliación, ofrecendo ás familias un recurso de lecer durante o período non lectivo. É un servicio que poñemos a disposición dos pais e nais dos rapazos do noso concello para conciliar o verán, non? Porque, bueno, moitos dos pais e nais siguen traballando, entonces, bueno, a verdade é que é un servicio necesario e bo que se lle presta, bueno, en primer lugar, aos rapaces e tamén aos pais, non? Dende aquí, por darlle as gracias polo traballo á Concelleira de Ensino, polo traballo que fixeron para facer posible que estes campamentos estén en marcha e, bueno, e como ven, pues deslocalizamos un pouquiño os campamentos, non? Temos presencia, sobre todo nas parroquias máis grandes do noso concello, para que os desplazamientos non sean grandes e valga a redundancia, pues conciliar e facilitar o máximo posible a esos pais, non? Aínda que dun xeito lúdico, todas as actividades están orientadas á educación en valores, con actividades adaptadas segundo as necesidades educativas de cada grupo de idade. E unhas 40 embarcacións participan na sexta edición da Ruta Rías Baixas Camiño de Santiago da Ría de Muros e Noia. Os navegantes partiron dende Baiona para realizar unha primeira etapa ata Combarro, dende onde tomaron rumbo a Illa de Ons con destino a Portonovo. Está previsto que este xoves cheguen ao Porto de Muros para encarar unha última xornada de navegación o venres polo mar de Fisterra ata alcanzar Portosín. A edición deste ano bateu récord de participación grazas ao pulo que supuxo a recente declaración da vía querinísima como itinerario cultural europeo. A regata organizada conxuntamente polos náuticos de Baiona e Portosín, a Ría da Estrela e a Asociación de Municipios do Camiño de Muros e Noia, conta tamén co patrocinio do Banco Sabadell Urquijo. Pois así rematamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.